son Mané, formo parte de Sacha na Horta, este grupo cumprido de xente, homes e mulleres traballando na Horta. E nada, estamos hoxe na Sala Rebullón coas compañeiras da Verbena das Irmandiñas, pois que é un proxecto que pretende visibilizar a diversidade de músicas que hai no país e a capacidade que temos para montar moita festa. Estamos no proxecto das Irmandiñas, coas bandas de Sacha na Horta, Oima e Abelas Ainas, co obxectivo principal de visibilizar precisamente a presenza da muller no escenario e que non vexas a unha muller tocando un instrumento de tradición masculina e digas, ostras, pois unha muller tocando unha batería, unha muller tocando o saxo, non? Pois precisamente que non choque o ollo, que a xente acabe interiorizando como algo normal e natural. Bueno, nada, falando do proxecto das Irmandiñas, bueno, somos 4 bandas nas que priman as mulleres en Río do Serán, ainda que tamén hai homos, como ben se pode ver, son tremendos. son poucos, pero dos vos. Nada, bueno, intentamos con este proxecto o mellor facernos un oco nós, porque sí, porque nos dá a jana nos sitios onde non nos lo daban. Entón dixemos que non nos lo dan, pois collémoslo nós. Eu son Iseo, outra das 4 voces achadoras. Un pouco por continuar aí co que comentaba María, é que isto que estamos facendo xa aquí, tivémolo que organizar nós xunto con 6P's Producións, que nos está axudando neste tema de xestión, porque realmente nos está custando un pouco sacar este proxecto á luz, cousa que é difícil de entender, porque mira que atractivo, ¿no? Que xa damos o festival, xa damos a festa toda montada. Hai estilos moi diversos, van dende un rollo máis tradi ao top da festa, aí a dalo todo de arrancarse as camisas a mordiscos. E aínda así, con lindo que é, que o damos con equipo técnico, o damos con escenario, o damos con todo feito, e nos está custando un pouco movelo. Entón é como, bueno, igual é que non nos viron ben, non? Por eso estamos hoxe aquí montándonos a festa, tamén acollidas e recollidas por esta xente da Saliña Rebullón, que tamén lle mandamos aí unha aperta sachadora. Vale, xente, mentres que nos imos colocando, vedes que chegamos ao final, hai algo moi emocionante de montar a Verbena das Irmandiñas. Hai máis de 2 anos empezamos a tercer redes entre músicas que nos atopamos nos festivais en diferentes espazos, querendo, sí, construir un espazo para nós, para gozala, para vernos, para celebrarnos, para reivindicarnos. E entón estamos moi agradecidas a Sala Rebullón, a xente de 6P's, de Daico e a todas vos por estar aquí e facelo posible tamén. E para celebrar tan magno evento, Dios, vedes aquí, isto impresionante, non sei desde aí, pero desde aquí impresiona ver a tanta xente. Pois, así, entre cuidados das familias, traballos extenuantes e militancias varias, pois compuxemos un tema que vos queremos adicar tamén e nos queremos adicar a nós. Somos as atravesadas, as que manchas o seu baile, as que quitan o chaleco e o levan como un aire. Somos nós as gaiteiras, as que quedan nas tabernas, ni mozas de mi guarnición, ni si case de mi festa, ni mozas de mi guarnición, música sempre de festa. Campo de batalla, campo de batalla, campo de batalla.
foi muller, campo de batalla, campo de batalla, campo de batalla. Corpo y